Bueno, somos o grupo da Escola de Música de rock e agora acabamos de cantar Rolling in the Deep de Adele. E agora vamos a facer un popurrí de AC/DC. Espero que vos guste.
Ahora vamos a tocar, vamos a cambiar unha guitarra pola acústica e vamos a tocar pois algo un pouco máis calmado, creo. Vamos a tocar entonces pois unha canción de doble. Casa, despois volvo? Ou queres que espere? No, vai estar a casa, que despois hasta as 5 ou así non empeza. Vale, os libros que me deixaste da chica levo os Sí, levo, meus e sí, despois os sí, volvo a claro, traer. claro, sí, sin Vale? problema, vale. Vale. Veña.